O alcalde de Boiro destacou esta mañá que moitas instalacións públicas do concello atopábanse abandonadas, motivo polo que se están a levar a cabo actuacións no parking da Boqueira de Anegral e na súa contorna. O rexedor boirense José Ramón Romero indicou que moitas instalacións públicas do concello de Boiro atopábanse abandonadas cando o seu equipo de traballo chegou ao goberno local. Salientou que se está levando a cabo a súa reorganización e mantemento para cubrir as deficiencias e corrixilas dunha vez por todas. Vimos que as instalacións públicas no concello de Boiro estaban totalmente abandonadas, non tiñan un mantemento desde fai moitísimos anos. E é un traballo que levamos traballando moi arreo desde todos estes últimos meses. Por outra banda, Romero indicou que se están a levar a cabo as actuacións no parking da Boqueira, ao igual que na súa contorna, en espazos deportivos onde a mocidade boirense acostuma a xogar e facer deporte. Na Boqueira estamos traballando sobre ello, en feito estamos actuando tamén no contorno, esta semana estuvamos traballando en arreglando o que son as pistas de skate, ali o mobiliario que había ali tamén se está recuperando, que estaba abandonado, pintando algún portal, limpando no interior, para ir empezando, estamos recolocando ese material que había ahí nos sitios, por eso previamente teníamos que arreglar outras instalacións para ir sacando ese material, e esperemos que pronto podamos poñelo a disposición dos vecinos. Por último, deixou claro que a xestión do parking da Boqueira aínda se está a estudar e manexanxe diferentes opcións. Estamos traballando varias opcións que temos, de principio vai ser gratuito, pero tampouco é definitivo, porque estamos vendo e temos aí varios proxectos e estamos vendo, mentras vamos traballando sobre el, a ver cal é o replanteo que lle podemos dar. O que está claro que ese parque non pode estar cerrado e que a ver que hai que dar servicio de aparcamiento ao concello. Estamos traballando tamén en varios parkings, en fincas privadas, chegando a acordos con particulares para usar de aparcamiento público en zonas moi estratégicas que vindeiras semanas xa daremos máis datos.